Os galegos volverán ás urnas o vindeiro 5 de abril. Esa é a data escollida polo presidente da Xunta de Galicia para realizar os próximos comicios autonómicos. Unha convocatoria que chega 5 meses antes do tempo máximo que Feijóo tiña para alargar a legislatura. Unha data que xera contrastes entre a veciñanza da contorna. Non me parece ben. Mellor é que fora no seu, no seu límite, que en setembro, tiñan que ser en setembro, parece, non? Para quen vai a facer? Adiántano porque lle convén a eles. Non hai máis que eles. Eles xa están preparados, e os outros non teñen que prepararse. E para abril non dá nada, non dá tempo. O de adiantar ou non adiantar vai en consecuencia deles. Pero parece ser que el Feijóo ese que tenemos, ese señor, que es el de la Xunta, pues ese le viene bien que se adelanten. Feijóo busca nestas eleccións a súa cuarta legislatura, uns comicios nos que poden afectar as eleccións xerais e municipais do pasado ano. Para mí non ten nada que ver, porque cando é algo municipal, máis ben votas á persoa. Pienso que va a afectar. Pienso eso, O sea, que no 100% que isto non está claro, Non, Home, penso que non. Home, eu penso que sí, debían afectar as locales, debían afectar porque penso que os que saliron, principalmente aquí, os que saliron e votaron fora o PP, está gobernando ben, está indo o pueblo ben. Se cal sexa a elección dos galegos, os salnesáns teñen claro en que debe comezar a traballar o novo goberno autonómico. Traballo, que mire que haga traballo á xuventude. Sería o traballo para os xóvenes. É moi preocupante. En que lle dé a traballar a xente, para poder vivir mellor. Nas últimas eleccións o PP conseguiu a maioría con 41 escanos, seguido de Marea con 15, PSDG con 14 e BNG con 6. Haberá que agardar o 5 de abril, domingo de Ramos, para coñecer como queda a nova legislatura da Comunidade Galega.